colexio das revoltas. O Nadal está chegando, o alumnado de segundo celebra o reggae fando. Xa estamos en decembro, xa comemos polvoróns, e como vai moito frío poñemos o chaquetón. Este ano en Cabana o Nadal faise notar, moitas luces acendidas que nos van a deslumbrar. Un bicho está deslumbrante, e ano está moi bonito, e as lúas de meaño non lle mexan nada a Vigo. No retening hai unha luz, e a que máis alumía, pero non pa quedar cegos e non cheos de alegría. O Nadal chegou tamén ao lugar de Tenellón, como non se porten ben van a traerlle carbón. Xa chegan as vacacións, as notas e os agasallos, os contos e a alegría de estar todos regueifando. Hoxe estamos a cantar e xuntiños desexar que o 2025 sexa un ano genial. No CPI as revoltas. O alumnado de segundo estamos xe regueifando pa que o goce todo o mundo. En decembro celebramos, temos moitas ilusións, están cada vez máis preto, van chegar as vacacións. Nos estamos moi felices, o Nadal xa é a semana, e ímolo celebrar paseando por Cabana. Comezamos na outra banda, Reguiño de Ponteceso, se xiramos a rotonda pronto chegamos ao Besto. Agora imos a matar